encanta a pesca e para pescar é casi esencial madrugar. Iso que che gusta moito pescar, porque acabas de iluminar os ollos de unha maneira increíble. É a miña pasión. Eu vinlle nos ollos, que lle facían así como platos. É que é unha sensación que non se pode describir con palabras. Bueno, entón, se eu che digo un día de vir pescar, que me dirías? Bueno, pois que tería que pensar, tería que ver se podo ese día. Non é algo que me chame moito a atención, para mí non é necesario. Creo que non me vai a gustar, sinceramente. Bueno, dixo pesca no, e dixo, hostia, conmigo, lévala clara, lo, que te basas para que non digas que non che vai a gustar? Pois o tema dos animais mortos e todo iso, a min... Tamén practico moito a pesca sin morte. Que é o que máis che gusta da pesca? Que é o que máis me gusta? A sensación de ter un peixe enganchado. E iso é o que máis che gusta, porque realmente ese é o momento no que eu estaría pasando peor, digo, por min e polo peixe, porque que tensión. A min é que realmente non me motiva nada o que me estás contando, pero totalmente de respeto, e hai moitos homes que lles gusta facer eso. No, igual non podes vir a pescar, pero podes dar unha robaliza de vez en cando. Pois bueno. Bueno. Sí, se non vexo nun momento no que... Eso sí, carallo. Hazlo como si ya no te jugaras nada, como si fueras a morir mañana. Donde te ves dentro de 10 anos? Que metas tes a futuro? Pois teño claro que quero ter unha casa, formar unha familia e ter fillos. Considero que é algo como que completa un ciclo. Entón, sentiríame quizáis incompleta ou non sei, como que me faltaría algo, creo, se non o fixese. Eu, en principio, non tería fillos porque a min pídeme un carné para coller unha troita, pero a Manolito dese pueblo ou do outro non lle pide un carné para ter un fillo. Que vou traer un fillo aquí, que isto vai para baixo, este mundo está cada vez peor. Se empezamos a pensar en non facer cousas por como está o mundo, realmente non facemos nada. Tería moita dúbida de si telos ou adoptalos. Eu creo que antes os adoptaría, porque son nenos que xa naceron, sabes? Vouche dicir unha cousa que eu penso tamén, e estou de acordo contigo, porque a min o momento do parto é algo que desde pequena lle teño unha medo e unha fobia que... Teño medo, eu non sou muller, imagínate. Parece que o tema da adopción foi o noso punto de encontro en canto a ter fillos. É algo como que estaría compensando ambas partes e ambos desexos. Aí estuvemos de acordo. Tivemos aí como ese punto de encontro que a verdad encontreime moi a gusto con el cando dixo eso, moi guai, moi guai.